Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos no tempo de información nesta xornada de venres día 29 do mes de maio, a piques de rematar este mes. Imos na radio e na televisión municipal de Cerceda a falarlles do pleno ordinario que tivo lugar onte pola noite e que poderán ver a continuación deste informativo ou senón na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Hoxe venres hai en este caso vai a ser unha actividade de contacontos na Silva, aínda que non será realmente un contacontos, sino máis ben será un obradoiro que están a tempo aínda de acudir. Falaremos dos campamentos de verán que se poden anotar e do torneo de fútbol base Concello de Cerceda que comeza hoxe e se prolonga ao longo destes 3 días. Tamén xa coñecemos o cartel das festas do San Antón en Cerceda. Falaremos das fogueiras do San Xoán, porque a partir do luns xa se poden comunicar. Falaremos de que hoxe, a partir de hoxe, se suspenden temporalmente os permisos de queima. A Comisión de Festas de Queixas tamén nos informa de que van a estar as próximas semanas no Bochinche, que están xa pasando polas casas. Falaremos do verán saudable, esa actividade a que están a tempo de sumarse. E se queren o luns que ven poden doar sangue en Cerceda. E se están pendentes de pasar a maquinaria agrícola, poderán pasala no mes de xullo na Silva. O próximo 10 de xuño, mércores, abre o parque acuático e a piscina da Silva abrirá unha semana despois e haberá tamén unha taxa para os que non sexan de Cerceda. Está aberto o plazo de renovación de plaza nos cursiños de natación. Hoxe é o último día para as novas plazas. Falaremos do programa de benestar en balnearios que xa comenzou e esta fin de semana, este domingo, os Viqueiras de Ordes renden tributo a Manuel Viqueira, o gaiteiro de Vilaverde. En canto tempo, as previsións para mañán son de que seguiremos con tempo anticiclónico, brete máis preto das costas e temperaturas baixando lixeiramente. Comezamos a crónica da xornada falándolles de un pleno ordinario que tivo lugar onte xoves pola noite ás 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello, que era un pleno ordinario que durou casi que 2 horas, tivo casi que 2 horas de duración e que se retransmitiu en directo pola radio e pola televisión de Cerceda. No pleno estivo ausente o concelleiro do Partido Socialista, Francisco Boquete, e a concelleira do Partido Popular, Marta Grela. En canto aos asuntos, o primeiro punto, que era a aprobación da declaración especial interese da obra de Sogama para a construción dunha planta de recuperación de residuos textís, é dicir, unha bonificación do imposto de construcións e instalacións e obras, o ICIO, a Sogama pola futura planta textil, que as condicións de que se empregue a xente do Concello, con esa condición especialmente xente vulnerable e tamén con algún tipo de problemas. En este caso son 180.000 euros aproximadamente os que se lle perdona a Sogama coa condición de que os empregos sexan 100% de Cerceda e unha determinada poboación concreta. Este punto se aprobou co 10 votos a favor do Partido Popular e do Partido Socialista e un en contra do BNG. O segundo punto foi a aprobación da proposta dictaminada da Ordenanza Fiscal Reguladora da taxa por uso de piscinas. En este caso, para poñer unha taxa de 2,5 euros na piscina municipal da Silva e, en este caso, foi unha taxa para aqueles que non sexan veciños de Cerceda ou que non estén empadroados en Cerceda. Foi aprobada con 9 votos a favor do Partido Socialista e do BNG e 2 en contra do Partido Popular. O terceiro punto, que era tamén a aprobación dun expediente de modificación orzamentario para o plan de vivenda de Cerceda e os estudios previos. Aquí se aprobou por unanimidade. Un pleno que tivo mocións, tuvo rogos e preguntas. O Partido Popular expuxo 14 preguntas e o BNG 8. Insistimos, un pleno que, se queren velo con máis detalle, poderán velo íntegramente o remate deste informativo, e se non, na nosa canle de YouTube en internet, aí está, en TV Cerceda, ou na nosa web rtvcerceda.com.
Máis temas, falamos agora de que na xornada de hoxe venres, teremos aqueles que queiran que nos sigan no informativo do mediodía, están a tempo este venres ás 5 da tarde na Biblioteca Municipal da Silva a ver un bonito obradoiro para nenos de 5 anos en adiante. Chámase Descubrindo o mundo da microbioloxía de Fani Medio Ambiente. Nese obradoiro se pode saber que hai nun charco, porque as plantas son verdes, que é unha célula, etc. etc. Todas as preguntas e moitas máis que se poden contestar con 4 cousas: un microscopio, un pouco de agua, un anaco de cristal e moita curiosidade. Xa saben, as plazas son limitadas, se queren participar teñen que inscribirse previamente, en este caso hoxe ás 5 da tarde na Biblioteca Municipal da Silva. Agora falamos dos campamentos de verán, porque o Concello de Cerceda organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda para nenos escolarizados ata 14 anos. O plazo está aberto ata o 16 o vindeiro mes de xuño. Se ofertan 5 quendas, dende o 26 de xuño ata o 2 de setembro. O horario é de 9 a 2, de luns a venres, aínda que existe a posibilidade de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. O precio por quenda de 50 euros, 70 dependendo se collen horario ampliado, e os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Van a realizar todo tipo de actividades, inclusive a chegarse ata o parque acuático. En Cerceda será no centro cívico e na polideportiva, e na Silva será no local social e no colexo. Teñen de plazo, insistimos, ata 16 de xuño para inscribirse. Poden facelo presencialmente no rexistro na planta baixa da Casa do Concello ou, se queren, por internet, na sede electrónica na web www.cerceda.org. Hoxe venres, mañán sábado e domingo se celebra o 18º torneo de fútbol base Concello de Cerceda, e que, como decimos, comenzará hoxe cas categorías biberón. Mañán e pasado mañán serán prebenxamín, benxamín, alevín, infantil e cadete, na que organiza o Concello de Cerceda e colabora o Club Atlético Cercedense, a Federación Galega de Fútbol e tamén a Asociación Coruñesa de Epilepsia. Todo se celebrará nos campos de fútbol do Roxo, onde se espera reunir a máis de 1000 xogadores e moitísima xente entre familiares, amigos e aficionados. O torneo amplía este ano a súa duración a 3 días porque incorpora como novedade a categoría biberón. Nos na presentación tivemos a oportunidade de falar co concelleiro de Deportes, Óscar Golán, encargado da organización, pero tamén co responsable do fútbol base, Alberto Pallas, e tamén con nos nesa xornada estivo o presidente tamén do Atlético Cercedense, Gabriel Bello. Isto foi o que nos dixeron. Xa o ano pasado melloramos de un día pasouse a 2, este ano puximos fazer un terceiro día, non? Que ao final queremos que tamén o ter equipo biberón pois que tamén teñan o seu torneo, e moi facer o viernes á tarde tamén un torneo para eles, que vai costar, bueno, Alberto sabe mellor, así de 4 equipos para que xogan entre eles, e creo que tamén é bonito que tamén teñan o seu espacio, vamos, para xogar. Creo que 3 días creo que está ben, o do viernes á tarde ao final son 2 horiñas, que non, Alberto, non, 2 horiñas máis ou menos de torneo. Nós o queremos é iso, que tamén haxa algunha novedades cada ano, tamén o tema solidario, vale, que é moi importante remarcalo, non? Que estamos co tema vai estar ali a Asociación Coruñesa de Epilepsia, vale, para quen van ter ali un stand, para quen queira colaborar con eles, para quen queira informarse, calquera cousa, todo iso que podamos englobar ali o deporte, tamén ca parte solidaria, nós, evidentemente, pois todo que sea para os nenos todos que poidan disfrutar, porque ao final, todo o fin de semana, calculando que vai haber sobre 56 equipos, máis ou menos 56 categorías ali, durante todo o fin de semana podemos calcular sobre 1100 nenos, máis ou menos, que andarán por ali durante todo o fin de semana, que leva con pais, nais, abuelos, todo iso que tal, que ao final é unha festa do fútbol. E o Concello aposta por isto, evidentemente. Si, bueno, está aí a vista que creo que xa é a 18ª edición, non? Pero me refiro, cada ano apostamos, e cada ano, como falamos, estamos dando un pelín máis de bueno, impulso de maneiras tamén de
de que todo este ali moi ben organizado, cada ano sempre van surgindo novas ideas para o ano que ven, evidentemente entre todos, entre o que falamos sempre das escolas do deportivas do Concello e o Club Atlético Cercedense, entre todos intentamos que saia o mellor posible, claro. Ao final a idea é que sea un torneo da comarca, vale, todos os concellos veciños e equipos das nosas propias competicións locais e da zona. O sea que seguimos nesa línea. Sí. Un torneo donde temos as categorías, está Viveróns, pero despois están o resto das categorías. Todas as categorías que están integradas dentro das escolas de fútbol do concello, pois están todas, desde Viverón hasta cadete, todas as etapas. Neste caso, o Viverón, que iniciamos este ano, vais a venres, despois cadete infantil e alevín a sábado, e o prebenxamín e máis o benxamín sería torneo de domingo. Continuamos co informativo para falarlles de festas, porque as festas do San Antonio en Cerceda xa teñen publicado o cartel. A Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda publicou o cartel para 2 días de festexos no San Antonio. Sábado 13 do vindeiro mes, donde comenzarán ás 10 da mañán con día nas alboradas, a unha misa na honra ao San Antonio, hai sesión vermú despois, e terá lugar ás 6 da tarde a primeira edición do Gran Prix, que xa se poden anotar para divertirse. Ás 11 da noite, gran verbena co orquesta Fania Blanco Show e disco móvil impacto co DJ Bermúdez. A festa continuará o domingo 14, ás 10 da mañán, día nas alboradas, haberá unha macro sesión vermú pola tarde co dúo Deluxe e o DJ Javi Eiroa. En canto ás fogueiras do San Xoán, decirlles que a partir do vindeiro luns, a partir deste luns día 1 de xuño, se abre o plazo para facer as comunicacións para realizar as fogueiras do San Xoán. Estas podense enviar por correo electrónico a dirección medio.natural@cerceda.es. Poden facelo por teléfono chamando o 881 04 67 76 ou na terceira planta da Casa do Concello de xeito presencial. O prazo remata o día 19. Lembrando que o Concello únicamente recollerá solicitudes para a noite do San Xoán, do 23 ao 24. Fora desa data, deberán solicitar xa permisos de queima chamando o 012. E precisamente os permisos de queima a día de hoxe, a partir de hoxe, a Consellería de Medio Rural suspende temporalmente dende hoxe, venres 29 de maio, ata novo aviso. As queimas de restos agrícolas e forestais de particulares quedan, polo tanto, suspendidas. A evolución da situación meteorolóxica condiciona esta decisión para prevenir posibles incendios forestais. Avisar a todo o mundo que se detectan un lume poden avisar urxentemente ao teléfono 085. Voltamos ás festas. A Comisión de Festas de Queixas informa de que as súas festas, que serán o 20 de xuño do vindeiro mes e 4, 5 e 6 de setembro, xa están recaudando cartos as bonificacións, ou mellor dito, as doazóns que a xente quera facerlles para as festas. Ademais de pasar polas casas, os domingos 7 e 14 de xuño van a estar no Bochinche, no campo da festa, dende as 12 do mediodía ata as 2 da tarde, para aqueles que queiran colaborar coas festas, tomando ademais algo ali mismo. Eso é a Comisión de Festas de Queixas. Falamos tamén do verán saudable, esta actividade que vai a comenzar xa o día 11 de xuño e que o Concello de Cerceda volveu a poñer en marcha un ano máis, unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que ten lugar na zona verde do Parque Acuático, no Xardín Botánico e no Paseo Fluvial. Serán os martes e xoves en 2 turnos, un de mañán, de 11 da mañán a 12, e outro pola tarde de 8 a 9. O precio é de 13 euros o mes para os adultos e de 9 euros para os maiores de 65 anos. Comenzarán o xoves 11 de xuño e rematarán o 3 de setembro. O plazo de inscripción vai a rematar hoxe venres día 29 de maio. Poden anotarse se queren pola sede electrónica. En canto a doazón de sangue, se vostede quere doar sangue, que sepa que o próximo luns que ven día 1, no campo da Feira de Cerceda, pola tarde, de 4 a 9, se pode doar sangue. E a ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar na Silva o mes de xullo.
A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Maquinaria Agrícola se desplazará a Cerceda do 27 ao 31 de xullo e vai a estar na praza do campo da Feira das Nenas da Silva. Así que fagan as súas previsións aqueles que estén pendentes de pasar a revisión da maquinaria agrícola, porque será no mes de xullo cando estén aquí no noso concello. En canto ao parque acuático, o mércores 10 de xuño abre ou reabre o parque acuático de Cerceda, no que, como novedade este ano, haberá unha suba de tasas. Por outra parte, a piscina municipal da Silva vai abrir o 16, vai abrir en principio o 16 de xuño. O 16 de xuño abrirá a piscina da Silva e este ano, como novedade, e así se aprobou onte en pleno, vai a ter unha tasa de 2,5 euros para aquelas persoas que non estean empadroadas no concello de Cerceda. En canto á renovación ou novas plazas nos cursiños de natación na piscina climatizada, hoxe é o último día para novas plazas ou cambio de día e de hora. A partir xa do luns teñen que facer a inscripción e formalizala no rexistro na Casa do Concello. Esta semana comenzou o programa de Benestar en Balnearios da Xunta de Galicia, que volve a poñer en marcha este programa, unha experiencia de lecer e saúde destinada aos maiores de Galicia, que é moi demandada. Son estadías de 10 días en réximen de pensión completa, con aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia, con quendas que van dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro. Dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55 e os seus acompañantes. O plazo de inscripción do 27 de maio, é dicir, abriu esta semana, ata o 27 de xuño. Si queren ter máis información ou que lle axuden a tramitala, poden chamar ao teléfono do Concello de Servicios Sociais 981 68 60 68 ou achegarse polas mañáns á terceira planta do Concello. Máis temas, os Viqueiras de Ordes renden tributo a Manuel Viqueira, o gaiteiro de Vilaverde. A Asociación Grupo de Gaitas Os Viqueiras de Ordes organizan para este domingo en Ordes unha homenaxe a Manuel Viqueira Vieites, o gaiteiro de Vilaverde, fundador da agrupación e falecido no 2015. O actual presidente da entidade, Manuel Viqueira Nolla, tamén gaiteiro e ademais fillo do lembrado artista, os Viqueiras fixeron no pasado 2025 os 35 anos, así que agora xa van polos 36. En Ordes, a primeira parada este domingo será ás 11:30 na Alameda. Teñen unha dúcia de grupos confirmados e outros que se sumarán a nivel particular. Ali interpretarán unha peza do bello gaiteiro de Vilaverde e baixarán repartidos por varias rúas ata o punto central da homenaxe diante do Museo do Traxe, no que se descubrirá un busto de Viqueira Vieites. Tocarán a marcha do antigo Reino de Galicia e algunha que outra peza. Na xornada de hoxe, os Viqueiras, na actualidade, os Viqueiras teñen un cuarteto, sexteto de palco e gaiteiros e cabezudos recuperados estes últimos no 2013. Unha inquedanza que Viqueira Nolla tivo sempre apelando ás memorias da infancia. Por último, rematamos co tempo. Durante a xornada do sábado, seguiremos mañán baixo a influencia das altas presións centradas en Centro Europa. Con isto mañán teremos brétemas costeiras de novo que baixarán un pouco a temperatura. Decir que pode haber un orballo no transcurso do día no litoral galego. Se irán disipando xa a medida que transcurra a tarde para ter xa ceos moi abertos pola tarde. As temperaturas sofrirán un lixeiro descenso e os ventos soprarán con ventos do norte-nordés frouxos en xeral e moderados no litoral. As temperaturas seguirán sendo, tanto sábado como domingo, tirando altas. Pois así rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.